O Auditorio Municipal de Ribeira vestiuse de gala para acoller a entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. O acto asistiu unha ampla representación da vida política e empresarial, non só da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia. Ademais do presidente da Deputación, Valentín González Formoso, e varios deputados provinciais, contou coa presenza tamén de varios alcaldes, entre eles o anfitrión, o de Ribeira, encargado de dar a benvida ao acto. Agradecer á Deputación da Coruña que escollese este espazo que acaba de inaugurar o Concello de Ribeira para celebrar uns premios que xa están consolidados na provincia e que distinguen aquelas iniciativas empresariais transformadoras que impulsan tamén cambios decisivos e que deixen pegada no territorio. Este ano os premios PEL presentáronse un total de 92 candidaturas, un récord de participación de todas as edicións celebradas ata de agora. Un feito que destacou tamén o presidente provincial na súa intervención, xa que, segundo el, mostra o enorme potencial que ten a provincia como motor económico de Galicia. É nos bons momentos onde hai que sentar as bases para os malos momentos que chegarán. É unha economía creada a base da diversificación, de asumir todos os sonos individuais de todos os soñadores e soñadoras da provincia, nos vai a facer o que somos, o motor económico de Galicia, con un Produto Interior Bruto de 53.000 millóns de euros contra os 4.000 que ten Ourense, ou os 4.000 que ten Lugo, ou os 23.000 que ten Pontevedra. É simplemente porque adicamos cartos e recursos e tempo ao máis importante. Na gala entregáronse un total de 4 premios correspondentes a outras tantas categorías, cunha dotación económica duns 18.000 euros cada unha. Na categoría de mellor iniciativa empresarial nova distinguiuse a Tempo Social Training Club, que aposta pola integración e dinamización da poboación rural a través da creación de comunidade e o fomento de hábitos de vida saudables. Na categoría de mellor iniciativa empresarial consolidada, premiouse a Axencia de Viaxes especializada no Camiño de Santiago, Pilgrim Travel. Na de mellor iniciativa verde, o galardón foi para Insartega, pola súa labor a prol do medio ambiente e integración social. E na categoría de mellor iniciativa transformadora do rural, o premio recaeu na firma Bico de Xeado. No acto tamén se recoñeceu ao xornalista Julio Pérez como a mellor comunicador en materia de economía e empresa.